Vayan parada emocional, teño agora mesmo, non pensei que iba a estar tan, tan nervioso. Bueno, boa noite, boa xente a todos. Xa tuve días peores, Xa tuve días peores. Quería primeiro agradecerlle a todos os académicos e académicas este galardón. Para mí se foi unha honra estar estes anos nomeado ao lado de figuras como Roberto, como Marta, como María, así que leválo xa para casa desta vez, vai ser a repanocha. Pero quero acordarme agora, veixo aí a miña irmá, veixo aí a meus pais ali arriba, e quero empezar por eles. Ui, que tonto estou, de verdad. Eu non son así. Ai, Dios mío. Bueno, eso, que a familia, que é moi importante para min tamén. A veces son un pouco toxo, non lle digo que os quero todas as veces que os merecen, e vai para eles, todo o que son, para ben e para mal, debo yo a eles, e quero yo dedicar, en primeiro lugar, a eles e tamén a meus avós, porque seguramente sen eles, se non me inculcaran dende cativo o cariño polo idioma, pola terra, polo país, pois seguramente non valoraría tanto como valoro traballar en Galicia, traballar en galego, facelo na tele pública de todos vós e tamén dos estades na casa e poder ter unha vida íntegra e plena en galego. Para min é un luxo, así que grazas. Grazas por permitirmo. Grazas de corazón. Familia, segunda familia. A familia coa que facturo, coa que me pelexo, coa que rimos, coa que choramos. Familia do Tío Verás, con humor e con tesa a cabeza. Bueno, non provo nomear a todos. A súa iglesia, sí, porque de feito a aventura está do Tío Verás naceu da súa cabeza. Foi el quen deu a luz e creo que deben nacidos recoñecer yo tamén a él ese mérito. Por suposto, a familia de Faro, a familia de Faro que sempre me trataron do primeiro día, xenial, sempre estiven como na casa con eles. Falando de casas, xa vou rematando, a TVG é a miña casa, é a quen yo debo todo o que son como bo ou mal profesional. Todo o que aprendín foi gracias aos grandes profesionais que hai nesa casa, profesionais de informativos, de deportes, por onde tamén pasei, do agro, do labranza, da Radio Galega, das delegacións, das produtoras, que xa traballei con 5, me parece, e en todos lados tiven a imensa sorte de topar xente máis brillante que a min, da que poder aprender, e grazas a iso, seguramente, pois iso está agora aquí neste pedestal comigo detrás. E xa remato adicándolle este premio e o meu traballo aos nenos que falan en galego. Vai por eles. Se ao longo destes anos que me equivoquei moitísimas veces, equivoquereime moitas máis e tiven algún mínimo acerto, se durante estes pequenos anos conseguín ou conseguimos co traballo de todos despertar nun cativo ou cativa unha mínima esperanza consciente ou inconsciente de que se sintan máis orgullosos do seu idioma, o traballo está ben feito. Señores, páseno ben e ata a festa.